Very good. Mira que son capaz de facer. Vaia, tes goma de mascar. De onde a sacaches? Pois deu unha fante por axudarlle a limpar as ventás da súa casa. Deu-me un montón para compartir. Queres unha? Son sen azucre. Sí, claro, que ben. Eu tamén sei facer globos. Pode, pero os teus globos non son tan bons como os meus. Que non? Iso haberá que velo. Non. Xa verás, vou facer un globo tan grande que non che extrañe se saio voando. O segredo está na mastigación. E recórdoche que eu son un animal rumiante. Guerra de globos de goma de mascar. Que saibades que eu son o mellor. Que saibades que o segredo non só está na mastigación, senón no hinchazo. Mirade. Fagos tan ben que incluso cando explotan son fermosos. Rafa, puxéchesme perdida e a goma de mascar é casi imposible de sacar dalá. A min manchachesme ata a roda. Agora non podo nin moverme. Ai, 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 que mal perder tendes, rapaces. Isto pasa vos por competir co mellor. O mellor, se non apareceras, gañaría eu. Non sabes a que estaba preparando na miña fazula. Gañar ti, pero se telo soprido dunha bolboreta acatarrada. De non ser por Rafa, gañaría eu. Así me gusta, que haxa rivalidades a. Mañá aquí, á mesma hora, así saberemos quen é o segundo mellor globeador de gomas de mascar da pradería. Ata mañá. Prepárate, Tutu, vas ver o que é un globo. Ai, a ver como saco toda esta goma de mascar. Non che teño medo. Pero que se creou esa ovella? Ui, ui. Ui, Rafa! Ai, que mal dormín. Todo por culpa de Rafa. Ola, Tutu, eu tampouco descansei ben. Estiven toda a noite sacando a goma de mascar dala. É todo por culpa da torpeza de Rafa. Sabes que? Mellor deixamos a competición das gomas de mascar. Sí, íache dicilo mesmo. Xa tiven suficiente goma de mascar para unha tempada. Pero vaya, rapaces, que vos pasou? Non dormistes ben? Pois a verdade é que non. Ai, eu tampouco. Pero como facedes iso? É importantísimo descansar a noite antes dunha competición. Eu dormín como unha pedra. Sobre iso estivemos falando e non imos competir. Non ten sentido. Sí, Tutu ten razón. Non nos importa quen é mellor facendo globos de goma de mascar. Ai, Tutu, de ti esperábao, porque Linda sempre di que non sabes perder, pero de Linda... A ver se ao final vai ser certo iso que di Tutu de que hai que deixarche gañar de vez en cando para que non te enfades. Que? Que non sei perder? Iso será porque as únicas veces que perdo fago para que non te enfades. Que me deixas gañar? Veña xa, pero se és tan malo que ás veces xogo cun ollo pechado para darche vantaxe. Que? Non é polas lentes de contacto? Eu non uso lentes de contacto. Digo para deixarche gañar e que non te enfades. Pero será posible? Pois abre ben os ollos, porque vas ver o mellor globo de goma de mascar que se inflou xa máis. Pois podes intentalo, pero non o conseguirás. Esta ovella é mellor que a ti en todo menos en perder, que niso é o campión.
Así me gusta. Que haxa unha sá competitividade. Caramba, que esféricos vos están saindo. Pois nada, eu tamén xogo. ¡Tachán! Que? Espectacular, A que quedaste sen palabras? Ben, creo que non hai discusión. Son o mellor. Así que se non vos importa, vou merendar para celebralo. Sinto, non debería empezar esta pelexa de gomas de mascar. Eu tampouco actuei ben. Creo que foi por dormir mal, que me puxen de moi mal humor. Sí, eu creo que tamén estaba de mal humor por iso. Grazas a Rafa aprendemos unha valiosa lección. Non sei se foi valiosa, pero polo menos foi pegañenta. Creo que non me gustan moito as xirafas con patíns. Sobre todo as que comen goma de mascar. Bo proveito, rapaces. Xogade moito. E, por favor, portádevos ben. Tranquila, Tupa, confía en nós. Pasao ben no concurso de baile. Iso farei, linda. Xa vos contarei. Mira que lle deu forte a Tupa con iso do break dance. Non sei vos, pero eu vou seguir comendo o xeado. Ai! Ai, ai, ai! Que pasa, Nina? Que che dói? Igual lle picou un bicho. Mirade como ten a cara. A min unha vez picoume un vagalume e polas noites iluminábase moco. Que? Pero que dis? Os vagalumes non pican. Pois a min picoume e estiven 3 días co cu luminoso. Nina, que che pasou? Do malo pupa a boca. O xeado. A ver se vai ser que os xeados están caducados. Caducados. E iso que é? Pois non o sei, pero creo que é algo que lles pasa aos iogures cando xa non se poden comer. Ten razón. Unha vez o indio dicir a Tupa e despois tirou un par de iogures ao lixo. Non pode ser, pero se o meu xeado ten unha pinta estupenda. Falsa alarma, rapaces, ten que ser outra cousa. O meu xeado está ben, sabe a xeado de uva, o meu favorito. Pois o meu tamén está bo. Sabe a xeado de plátano, tal e como a min me gusta. Sí, o meu tamén sabe ben. A erva fresca acabada de cortar. O mellor sabor de xeado de todos. Ai, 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 ai. Iso vai ser que Tupa se enganou de sabor. E en vez de ser xeado de amorodo como lle gusta a Nina, será xeado de cebola como os que lle gustan a Tupa. Non te preocupes, Nina. Podes comer do meu. Compartirémolo. Vedes? Era polo sabor. Non hai nada que temer. Ai, ai, ai! Xeado malo! Pero que pode estar pasando? O meu tamén está malo. Está claro que ten que ser xeadite. Que é iso? Non o sei, pero todas as enfermidades terminan en ite. E está claro que Nina ten a enfermidade do xeado. Iso é contagioso. É que a min gustanme moito os xeados. Non o sei, pero manteñamos a calma. Propoño que tiremos os xeados ao chan e fuxamos correndo á casa de Fante para que nos axude. Paréceme un bo plan. Fante, tes que axudarnos. Creo que estamos enfermos. Sí, creo que estamos ante un brote de xeadite aguda. Ai, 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 ai. Tranquilo, rapaces. Be calm, kids. Contádeme, que pasa? Ai, os xeados, Fante. Creo que estaban envelenados. Envenenados? Que non creo, pero vexo que xa sei que pode estar pasando.
Como? Se aínda non che contamos os síntomas. Polo que vexo, a Nina doille ao comer un xeado. Ice cream, verdade? Sí, pero como o sabes? Fácil, porque eu noutra época fun o famoso dentista de Teruel. Dentista? Un dentista é o que cura as enfermidades relacionadas cos dentes. Eu curarei a Nina. Se hai algo que debas saber, é que o dentista terás que ir. Se sofres dor ao comer ou molestias ao sorrir. Frega, frega, que te frega, ata ter limpa a boca. Se comemos moitos doces, frega, frega, que non doe. Lava ben os dentes que as caries nunca menten. Tortas, galletas, caramelos, poden poñelos dentes feos. Agora temos que empastar e xa non te doerá. Pero recorda cepillalos ben, se non terás que volver. Frega, frega, que te frega, ata ter limpa a boca. Cepillo, auga e pasta, sabor fresa ou laranxa. E combatilo sarro, como se fose barro. Lavaos todos los días, así serán brillantes cando rías. Frega, frega, que te frega, ata ter limpa a boca. Lista, Nina, como nova. Vaia, pero como o fixeches? Puxenlle un empaste para que non lle doia co frío ou coa calor. Empaste. Podemos velo? Claro, Nina, abre a boca. Caramba, é como un parche. Sí, pero casi non se nota nada. Doeche. Non, non doe. Agora entendo por que é importante lavar os dentes todos os días. Eu lavareinos cada media hora. Pois eu, cada 5 minutos. Pois eu non penso volver comer doces. Rapaces, non fai falta nada diso. Só lavalos despois das comidas. Oi, onde está Nina? Creo que foi buscar o seu xeado, pero é demasiado tarde.